Por un lado é como alongar a vida do libro, non? Que chega máis lectores e lectoras, que é algo importante para min despois de estar traballando tantos anos. Tamén pasar a formar parte dunha lista de profesionais do cómic español, que é un honor estar aí. E despois tamén está a parte económica, non? Que é un oficio que é tan inestable e intermitente, pois asegura que vou a estar uns anos seguindo traballando. A idea de facer o cómic xurdiu dunha necesidade persoal de entender o que eu vivira na casa, non? Fala das enfermidades mentais graves, que é un tema que, aínda que a saúde mental hoxe en día está enriba da mesa, pois cando xa falamos de psicose ou de delirios, pois todavía hai un tabú alrededor destos temas, non? E penso que esa é unha parte da fortaleza do libro. É unha historia de amor, a filla pois medra sendo como a coidadora, como que hai unha inversión de papéis porque os maiores que hai na casa pois se ven sobrepasados, digamos, e de unha maneira inconsciente penso que ao principio, non por esa necesidade que teñen os nenos do amor dos seus pais, pois comeza como a responsabilizarse. E co paso dos anos sí que xurde unha relación con un amor de base tremendo que non se tivera dado da mesma forma se non estivera a enfermidade de por medio, non? Por outro lado, pois está a parte gráfica, non? Que está, por un lado, que as páxinas están como plantexadas dunha maneira moi libre, non? Onde cada unha pois plantexo un xogo diferente, non sempre utilizo as viñetas, por exemplo, e está o bordado, que é unha técnica pois tamén pouco habitual, pero que penso que casa ben ca temática, non? Que pois os coidados, o que pasa dentro das casas, bueno, temas que están moi ben sellados ao femenino, ou igual que está o textil. Apetecíame como esos textiles que están na vida cotidiana, non? Nun mantel, nunha servilleta, nunha toalla, pois usalo para contar unha historia, non? Para contar, sí, o que nos preocupa, para usalo como un medio artístico máis, ou igual que a pintura ou a escultura, non? Pero que históricamente, por estar ben sellado a muller, parece que non se lle deu ese espazo, non? Estou traballando unha curta de animación que terá unha duración de 8 minutos, entón é un extracto da historia do cómic, centrome moito en Adela, na protagonista, e bueno, un pouco como ela vive, non? Pois as súas sensacións, como chega ao médico, como busca na relixión, e amplío un pouco unha cousa que non está no cómic, que é como a imaginar como sería un hospital ideal, non? Como sería un hospital máis amable.